Zonas verdes que son espazos de convivencia urbanos e tamén obxecto de traballo ao longo do ano por parte dos equipos de mantemento. Chantada conta con 35 hectáreas consideradas zonas verdes ou espazos axardinados que optan ás flores de honra do programa Vilas en Flor, xunto a outras localidades galegas. Esta mesma tarde, o xurado deste certame, integrado por varios expertos en distintos eidos, facía unha última visita antes de ditaminar os galardóns que se coñecerán previsiblemente a finais desta semana. Trátase dun recoñecemento á labor dos municipios por mellorar o seu espazo urbano. É un certamen que se inicia na Comunidade Europea, ao que están adscritos Francia, Inglaterra e Irlanda. E eses países comenzaron con esta idea de villas floridas, porque querían promocionar a utilización das flores e das plantas do verde nas cidades para enriquecelas, porque se hai algo que enriquece unha cidade é ter zonas verdes, non? Por saúde, por benestar, por disfrute estético, e que para que a xente comprenda que o valor está moito en eso. En España, por primeira vez, integrouse Cataluña, que neste momento ten 110 concellos que teñen a flor, porque a flor pode ser unha hasta 5, depende das categorías, despois hai as categorías internacionais, non? E Galicia, eso foi no 2010, Galicia está integrada agora. Cataluña, Andalucía, Canarias e Aragón tamén son partícipes deste programa, no que Galicia ten esta primeira vez como candidatas as vilas de Allariz, Ortigueira, Betanzos e Caldas de Rei, xunto Chantada. Vilas en Flor é unha acción convocada pola Fundación Juana de Vega, a Asociación de Viveiristas do Noroeste e a Asociación Galega de Empresas de Xardinería. É a primeira vez que se convoca. Está no interés dos concellos, a selección que se fixo xa lle contaron como era que se ten feito, para incentivalos a que melloren as súas xardíns, as súas zonas verdes, e tamén non solamente para o espacio público mantido polo concello, sino para que a poboación sinta a necesidade de colgar unhas flores nun balcón, de poñer unha maceteiro na súa casa, que vexan a alegría que dá ver plantas e flores. Esa é a idea. Xurado e representantes municipais xunto co encargado de Parques e Xardíns, Modesto Varela, visitaron as prazas, parques e zonas verdes da Vila do Asma dende o campo da Feira Vello, deica ao Sangoñedo, pasando pola Alameda, o Paseo Fluvial ou algunha das rotondas vencelladas ás estradas. Os criterios a valorar son moitos e variados. A relación de metros cuadrados de espacio verde con número de población. A difusión que fan, por exemplo, en aspectos educativos, si teñen cursos, si integran os nenos en esos temas, si valoran as especies autóctonas ou especies que estean bien aclimatadas, canto persoal teñen para mantelo, si fan reciclaxe. Hai unha serie de criterios fixos que teñen que cumplir. Do mesmo xeito que as estrellas Michelin premian a calidade dun restaurante, as flores premian a calidade medioambiental e de vexetación nos concellos. A xestión sustentable, a educación ambiental e a concienciación cidadá son outros dos desexos que se perseguen con esta iniciativa, que segue o exemplo doutras similares como a de Communities in Bloom de Canadá ou Comuni Fioriti en Italia. Para nós é algo moi importante e tamén ven un pouco a valorar todo o traballo que levamos facendo durante anos e o diñeiro que do Concello se leva invertindo en parques e en xardíns, e no benestar dos nosos nenos e dos nosos maiores. Para nós, que onte presentábamos unha memoria do que aquí temos, presentábamos a memoria non só dos parques, sino de todas as maceteiros que aparecen pola vila,
tamén todas as zonas verdes que se manteñen, incluso falamos pois de todo o paseo fluvial, da zona do San Lucas. Entonces, para nós, pois, ven a significar un pouco iso, insisto, un traballo que levamos durante moitos anos facendo e que levamos durante moitos anos invertindo diñeiro e que, bueno, que a ver se ten un recoñecemento a este traballo e sacrificio. Desde aquí tamén quero agradecer como non a Brigada de Parques e Xardíns, que non só o diñeiro e as xestións que poda facer o equipo de goberno, sino que sin o traballo deles, especialmente de Modesto, pois isto sería inviable estar hoxe onde estamos. A mellora da calidade de vida e a cohesión social está detrás do coidado organizado destas zonas. A mellora da imaxe tamén axuda de cara aos visitantes, en este caso pode contribuir ao xa incipiente turismo de xardinería. Fixando a vista aquí, tamén se xera debate e formación arredor da ecoloxía e da xestión sustentable das localidades. Son zonas verdes que están moi cuidadas, onde aparecen moito tipo de árbores, rocallas, vemos moitos metros cadrados de céspede. Despois vemos na zona, por exemplo, das piscinas que estáse creando xa un novo parque infantil, que era unha zona que nun principio que se estaba traballando con ela durante todo o ano e só se estaba aproveitando 2 meses. Ao final, bueno, pois fixose a remodelación, pechouse só o que eran os vasos das piscinas e deixouse todo aquele entorno que agora se pode disfrutar durante todo o ano e que agora xa había unha demanda dese parque infantil que levábamos no programa electoral e que, bueno, que neste intre xa temos o proxecto e que está a piques de realizarse. O rexedor chantadino Manuel Varela salientou o traballo e esforzo enfocado ao aspecto das zonas verdes e xardinería, cun equipo dedicado a estas tarefas e necesarios apoios temporais. Ao Modesto e aos propios jardineros, e aquela xente que participou en distintos obradoiros que generalmente sempre tuveron un módulo de xardinería, xente que entrou de Orrisga, incluso de Aprol Rural agora este ano, e que, bueno, pois, polo que nos dicía este xurado, cando lle comentábamos no Concello, a xente que estaba fixa, dedicada ás 35 hectáreas que temos, contando, eso sí, o San Lucas, non? Pero, bueno, San Lucas que son entre 5 hectáreas e media e 6, pero tamén o temos contabilizado como zona jardinada. Nos tuvémolo claro desde o principio, sempre apostamos con unha cantidade importante de diñeiro tanto para a zona jardinada como para deporte, neste caso escolas deportivas. A nos parece que invertir diñeiro neste tipo de espacios que dice moi ben Castor, sobre todo para todo o mundo, pero sobre todo para esta xente miúda que a temos aquí cerca e para os seus avós, os seus pais. Na medida do posible, pois eles tamén nos van poder orientar. Dice, mira, que este ano non conseguistes isto porque vos faltan estes 2, 3, 4 detalles. Na medida do posible intentaremos solucionalo pois para outra vez.